Moi bons días. Iniciamos o pleno ordinario do mes de maio. Damos a benvida ao secretario accidental, don Juan Lorenzo, e iniciamos o orden do día. O punto número 1 é a aprobación da acta da sesión anterior, do 9 de abril. Algún comentario acta? Sí, Iago. Bo día a todas e a todos. Vamos a ver, hai un erro na páxina 26, tercer parágrafo, na miña intervención con respecto ao tema do financiamento, donde dúas veces aparece 80.000 en cifra euros e é 80.000, falta millóns en ambos. Millóns. Non sei se entendo que debe ser un erro de transcripción. Sí, hai unha diferencia notable, sí, sí. Algún outro comentario acta? Non. Sí. É unha cousa máis de detalle, non? Pero na resposta ás preguntas na penúltima páxina debe de estar concretado. É unha resposta á pregunta do señor Pereira. Hai unha frase que di, pois estábamos explicando o tema do camión do lixo, falábamos de que porque evidentemente o mellor o pasar por certas zonas, si iba cheo, tiña que volver, e aquí o que se puxo foi si hai bacheo. Non se trata de baches, entón, bueno, unha pequena aclaración, senón que falábamos de ir... Claro, efectivamente. Vale, é unha... Moi ben. Sin máis, votos a favor da acta con estas dos modificacións. Unanimidade. Pasamos ao punto número 2, expediente 4359 do 2024, elaboración e aprobación do orzamento. Ten a palabra a portavoz doña Ruth Álvarez. Bueno, desculpas porque empecé falando, non din os bons días a todos e a todas. Falando do punto que dos orzamentos, estes orzamentos para o 2025 ascenden a cifra de 11.918.376 euros con 45 céntimos, supoñen un 6,34% máis que os orzamentos do ano anterior. Este equipo de goberno estableceu en 2024 criterios de priorización do gasto, co cal quedaron pendentes de pago a 31 de decembro de 2024 facturas por un valor de 479.663,45 euros, pero temos que ter en conta a liquidación dos exercicios previos, onde se pode observar claramente unha diminución dos gastos contabilizados na conta 4131, o peche deste exercicio 2024, frente ao contabilizado na conta 413 nos anteriores anos, o que reflexa esa contención de gasto dende este equipo de goberno, dende a súa chegada, co obxecto de reducir a débeda comercial herdada. No ano 2022, o peche do exercicio, había 1.817.628,43 euros pendientes de pago que pasaron ao ano 2023. No ano 2023, que foi cando nós en xuño entramos no goberno, o peche dese exercicio xa se pechou cun 1.107.687,3 que pasaron para pago do 2024, en este 2024 quedaron 479.000 euros. A baixada foi progresiva e, como vedes, moi importante. Aínda así, isto motivará que teñamos que seguir nesta tónica de contención de gasto hasta equilibrar as contas. Seguiremos, así mesmo, tamén regularizando os servicios municipais de importante custo, como fixemos co servizo da axuda no fogar, coas telecomunicacións, co mantenimento de zonas verdes, por exemplo. Respecto aos gastos de persoal, estes orzamentos supoñen a posta en marcha
da RPT, co seu reflexo orzamentario na plantilla, que vai a supor unha mellora nas condiciones laborais e sociais dos empregados municipais, ademais de o cumprimento dunha obriga legal, e implica a posta en marcha de novos servicios e áreas e a mellora e reforzo dos servicios municipais existentes coa creación de postos de traballo novos. Este ano tamén teremos que facer un esforzo entre o Concello e os traballadores para chegar a acordos aprobando uns novos convenio e acordo regulador tras establecer esta primeira relación de postos de traballo do Concello de Baiona. No ámbito social, imos a protexer, como sempre, os veciños e veciñas máis fráxiles. Contémplase nestes orzamentos unha nova subvención para a Asociación Española contra o Cancro. Aumentamos o gasto en inversión en emerxencia social e comprometémonos, como non pode ser de outro xeito, a incrementalo máis ao longo do ano se isto fose necesario. As inversións, aínda que non son tan elevadas como sería o desexo, o ter que atender prioritariamente os gastos correntes moi elevados, precisamente coa aplicación desta RPT, que implica un incremento no gasto do persoal de 552.011 euros con 29 céntimos, o capítulo 1 está incrementado nese valor, así como a previsión adicional do 0,5 da subida salarial que está recollida no capítulo 5 no fondo de contingencia por importe de 45.084,43 céntimos, euros con 43 céntimos. Aínda así, no cadrante de investimentos hai un total de 402.728,04 euros, obsérvase un incremento do capítulo 6, prácticamente duplicando o gasto previsto respecto do exercicio do 2024. Ademais, hai que sumarlle a estes investimentos previstos os que están no capítulo 7 para a obra de mellora da mobilidade peonil en Baredo, que será licitada e executada pola Deputación de Pontevedra co financiamento deste Concello. De todas as formas, imos tentar conseguir fondos das diferentes administracións para que Baiona siga avanzando, e todo isto sin aumentar a presión fiscal sobre os cidadáns a taxa de recollida de lixo que ven por imperativo legal, a diferencia da maioría dos concellos españois que sí están incrementando esa presión fiscal. Como decíamos, destacar o gasto en persoal, porque ese capítulo 1 ascende a 5.179.455 euros con 56 céntimos, que excede incluso da porcentaxe do 45% recollido no acordo sindical. É un importante esforzo que require por parte do Concello, supón máis do 43%, concretamente o 43,46% do orzamento total, sendo o capítulo máis importante despois do gasto corrente. En resumo, ou en definitiva, estes orzamentos teñen un obxectivo claro, que é a mellora dos servicios municipais, a potenciación da axuda social, o incremento da inversión productiva e a contención do gasto corrente. Como decía, a potenciación dos servicios municipais, gracias á posta en marcha da RPT, supón un incremento moi importante no capítulo 1 de persoal. Son uns 552.000 euros, que máis de medio millón de euros, que se incrementa en beneficio da plantilla. Tamén nos vai a supor a creación da Oficina de Atención Cidadán, que tamén necesitará dunha reorganización dos servicios administrativos do Concello. Mellorará con isto a atención presencial e online ao cidadán e o que decíamos tamén de comenzar, dar lugar a ese comenzo de negociación cos representantes dos traballadores do novo convenio e acordo regulador. No ámbito social, xa dixemos tamén, é a partida máis importante do presupuesto. O noso compromiso queda novamente reafirmado para protexer os vecinos máis fráxiles. E como inversión productivas, aumentamos nos fondos propios chegando a 352.708 euros. Vai incluído o repetidor de Baredo, que son 50.000 euros,
Mellora de camiños, 82.643 euros. Mellora de saneamento, 30.000 euros. Inversións en biblioteca e museos, 24.000 euros. Modificación do plan xeral e do PECHAP, 95.000 euros. Inversións para potenciar o comercio local, 20.000 euros. Ademais de inversións con fondos de outras administracións como a Xunta de Galicia, que temos que recordar humanización da Porta do Sol, mellora de pabellóns en Baiona e Fontes. Con Diputación levamos feito tamén co Plan Máis Provincias, Plan de Infraestructuras Deportivas e Plan Extras, humanizacións de Santa Liberata, mellora de pabellóns, mellora de mobilidade peatonal de Baredo, etc. Repetimos tamén a contención do gasto corrente hasta que podamos equilibrar as contas, manternos por debaixo dos 30 días do período medio de pago é o noso propósito tamén. Cando chegamos a este mandato estaba en 79 días o promedio de pago e seguiremos co compromiso de licitar servicios municipais de importante custo, como tivemos feito a toda agora, ca axuda ao fogar, coas actividades deportivas, as telecomunicacións, mantenimento de zonas verdes, etc. Por iso, les levantou a proposta da Alcaldía e levamos ao Pleno previo ditame da Comisión Informativa a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o orzamento xeral deste Concello. Aquí xa se nombrara que había un erro e sigue estando erro para o ano 2025, pon o ano 2024, isto na Comisión Informativa xa o comentamos, polo importe total de 11.918.376,46 euros, con 46 céntimos, co resumo que tedes do capítulo de ingresos e de gastos. Sigue tamén neste documento habendo un céntimo de erro entre o que son os estados dos ingresos e o estado de gastos, pero é solamente no papel, xa está correxido, xa está verificado ademais por intervención. Segundo, declarar en aplicación do previsto no artigo 30.1c do Real Decreto 500/90 do 20 de abril, polo que se desenrola o capítulo primeiro do título sexto do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais en materia de orzamentos, a non disponibilidade do crédito orzamentario establecido na aplicación orzamentaria 931.22708, servizos de recadación a favor da entidade polo importe de 218.734,79 euros, así como na aplicación orzamentaria 221.500, fondo de contingencia por importe de 245.084,33 euros. En tanto, non se proceda a aprobación da Lei de Orzamentos Xerais do Estado para 2025 ou normativa equivalente na que se prevea o importe exacto da liquidación na participación nos tributos do Estado correspondente ao exercicio 2023. Terceiro, aprobar as bases de execución do orzamento, así como os investimentos recollidos no capítulo 6 de Estado de Gastos e anexo de investimentos. Cuarto, aprobar o cadro de persoal relativo ao persoal funcionario, laboral e eventual, así como o anexo de persoal. Quinto, expoñer ao público o orzamento xeral polo prazo de 15 días hábiles mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia, no taboleiro de anuncios, na páxina web deste Concello e no portal de transparencia, para que os interesados debidamente legitimados podan examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. Se no prazo de exposición ao público non se presentaran reclamacións contra o orzamento xeral de 2025, entenderase definitivamente aprobado sen necesidade de novo acordo plenario. En caso de exixir reclamacións, procederase na forma indicada no artigo 169 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. En todo caso, será preciso que se proceda á publicación a que fai referencia o devandito artigo. Sexto, remitir unha copia telemática do orzamento xeral á Administración do Estado a través da aplicación autoriza da Oficina Virtual das Entidades Locais no Ministerio de Facenda e Función Pública. Muchas gracias. Señor Gómez, tenga la palabra. Buenos días a todos y a todas.
Paso este turno de intervención e farei a exposición no segundo. Don Iago Pereira. Grazas, señor presidente. Bueno, de novo, boas a todas e a todos. Vamos a ver, primeiramente quería, si pode ser, que me concretaran un par de cousas do orzamento xa un pouquiño, digamos, máis a nivel técnico, o que sería en asistencia social primaria, as actividades culturales e deportivas, 49.927 con 16, no sentido de, bueno, chamamos a atención que sexa tan concreto o gasto, xa decir, entendo que responde xa a algo que está feito. Esa sería a primeira aclaración, se pode ser, e a segunda é en sociedades da información e prensa, bueno, meteuse aí, non sei se o mellor é o sitio adecuado, e inversións de reposición en infraestructuras, entendo, corríxame se me equivoco, que é o repetidor de Baredo da televisión, esa idea, son unha partida de 50.000 euros. Vale, bueno, unha vez... Iago, aproveito xa. O tema ese, o que comentabas anteriormente, gasto consolidado. Normalmente os presupostos se ven o gasto do ano anterior e se pode incrementar ou non, pero en este caso parte de gasto consolidado. No, que estás falando de unhas cantidades moi precisas, claro, que se basan en eso, en o gasto do ano anterior. Bueno, vale, entrando xa en materia, vamos a ver o primeiro, que creo que é importante destacar, é que, bueno, a pesar de que xa a RPT foi convocada, creo lembrar, no mes de outubro e con antelación para, en teoría, en xaneiro xa ter orzamentos, estamos a día 14 de maio aprobando o orzamento municipal. Isto non quere decir nada máis que bueno, un pouco na liña do discurso, sobre todo de inicio de mandato da señora portavoz do Partido Popular, con eso de cumplir pulcramente con todas as cousas e as legalidades, pois, bueno, ca maioría suficiente que teñen, entendemos que realmente o orzamento debería estar aprobado moito antes. Insisto que se recomenda que estea antes de final de ano. Por outro lado, fala dos investimentos sociais que son, bueno, que forman, digamos, o grosso, exceptuando a partida de persoal, lóxicamente, das inversións, e aquí tamén, bueno, estamos na problemática de sempre, non? Ben é certo, tomando as cifras tal e como aparecen no orzamento, pero hai que lembrar que 780.000 euros son realmente para unhas competencias impropias do Servicio de Axuda no Fogar que Baiona e todos os concellos levamos pagando por falta de previsión e de involucramento da Xunta de Galicia, que é quen debía de pagar estes cartos. Tamén, insisto, sempre pasa, hai máis competencias impropias, así hai tamén informes dos diferentes departamentos técnicos que así atesoran como cada ano, e deberíamos pular, o que falamos tantas veces, de intentar corrixir esta eiva que por culpa, entendemos que da Xunta de Galiza temos que seguir pagando, en este caso, baioneses e baionesas. Despois, por outro lado, hai partidas sociais que, bueno, que como o ano pasado non aparecen, entendemos que deberían aparecer, como era o Fondo Galego de Cooperación Local, que tamén se perdeu, igual que o convenio con a Faga, que tamén, bueno, en fin, botámolas de menos, como o ano pasado, non aparecen. Despois, no seu discurso, repetiu 3, 4 ou hasta ao mellor 5 veces o aumento de 550 e pico mil euros do
do capítulo de salarios e da RPT, e daba a sensación realmente que se estaba excusando, como que, bueno, que aumentaba tanto ese gasto e non podían facer outras cousas. Eso é a apreciación personal, pero bueno, ante isto teñen que recordar que, vale, evidentemente a RPT ten esta incidencia, pero bueno, hai 700.000 euros máis de músculo financiero que ten este goberno con respecto ao ano pasado. Pasamos de 11,2, como supoño que xa se dixo, a 11,9 millóns de euros. E despois tamén nos entendemos que sigue sendo o máis preocupante para ter un posicionamento en contra destes orzamentos que presenta o Partido Popular, que si se toma, digamos, polo miúdo, entendemos cunha visión máis concienciuda aos orzamentos, exceptuando o gasto de personal, o maior gasto posiblemente que exista dentro do orzamento municipal de Baiona sexan a externalización de servizos. Este ano, tendo man dunha RPT, entendemos que sería o ano perfecto para poder empezar a organizar, xestionar e plantexar a ampliación de plantillas naqueles servizos que todos e todas sabemos, que vimos de atrás, que tiñamos problemas para poder dalos en condicións debido a non ter a RPT. Esa problemática, en teoría, está subsanada, pero entendemos que non hai suficiente organización porque se sigue prácticamente mantendo o gasto da externalización de servicios e, como decía, que se eleva, que non o dixen, a 1.795.515,85 euros, é dicir, un 15% do orzamento, e posiblemente supere hasta incluso a eses investimentos sociais dos que falaba a portavoz do Partido Popular. Iniciou a súa intervención dicindo que este goberno sigue criterios de privación de gasto. Literalmente dixo. Creo que realmente podía cambiarlo por criterios de privatización do gasto. Dixo. Nada máis. Vale. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Señor Pereira, non sei se me expresei eu mal ou se vostede entendeu mal. Dixen priorización do gasto. Do mesmo xeito que non estou votando por diante que teñamos que ter contención de gasto polo gasto que supón a maiores a RPT. A RPT o que vai a traer é milloras para os empregados e milloras de cara aos servizos aos cidadáns. O que estou facendo fincapé é que é un gasto importante que conleva moitas melloras e que estamos falando de $500.000 de euros máis dos orzamentos que se destinan para melloras desa RPT e que iso vai a traer despois tamén unhas melloras de cara á atención e os servizos que llevamos a dar aos cidadáns. Esas melloras, evidentemente, en principio, por exemplo, van a partir de que se van a crear plazas, vai a haber máis persoal, pero que aínda non comenzaron porque vostedes sabe que houve unhas alegacións que houve que atender. Respecto a iso tamén quero dicirlle que precisamente o retraso na presentación dos orzamentos tamén ven motivada por iso, porque unha cousa é esa aprobación que houve en outubro e despois ter que atender a unhas alegacións que, ademais, unhas se tiveron en conta, se lles deu a razón parcial ou totalmente e outras non. No momento en que eso xa está sentado, hai que volver a refacer todas as contas, porque as partidas teñen que levar nestes orzamentos o gasto de persoal reflectido cada céntimo que vai a conlevar esta RPT. Co cal, os primeiros cálculos que había, houbo que modificalos. E hai que traer unhas contas equilibradas e unhas contas transparentes. E por responsabilidade, como comprenderá, tivemos que esperar a que estuvera todo reflectido no orzamento. É a primeira RPT que temos aquí.
E, dende logo, o esforzo que se fixo por parte do Concello e por parte dos funcionarios do Concello para poder sacar estes orzamentos, asegurolle que seguramente son como para felicitalos, non como para ter en conta si houve un retraso dun mes máis ou 2 meses máis. O importante é que veña reflectido todo o que ten que vir e que ese RPT por fin vai a estar en marcha. Entón, non diga, nin poña na miña boca cousas que eu non dixen, porque eu non falei en ningún momento de que por culpa de eso teñamos que ter contención de gasto. Creo que foi moi clariña, e se quere yo volvo a repetir, que nós estamos contendo gasto pola débeda comercial herdada. E isto non son palabras, son números. Está en intervención, está en secretaría. Vale? E aínda os números que se din aquí foron o peche do exercicio, pero se quere, lle podo lembrar no 2023 outro informe que hai de agosto donde xa non falábamos de 1.800.000, sino dunha cantidade moitísimo máis importante de facturas que foron aparecendo as que tivemos que facer fronte. Facturas de proveedores que viñan a reclamar e que non había as condicións que exixe a lei para ter eses contratos. Vale? Entón, podemos falar do principio de eficiencia na asignación e utilización dos recursos públicos, pero creo que de momento xa o vou a deixar aquí. Non poñan na miña boca o que non é, e non intenten empanar unhos orzamentos e o que ten que ver cos máis de 500.000 euros de mellora na partida de persoal no capítulo 1 co que vostede está intentando poñer na miña boca. Porque se de algo nos alegramos e nos enorgullecemos é de ese RPT e das mellores que vai a traer. E para iso estuvemos durante un ano traballando en que saliran, por fin, esa primeira RPT. Entón, penso que non debería de intentar darlle a volta ás miñas palabras nin consenso coas que estou a decir. Polo demais, creo que tamén nomeou, que o tiña por aquí anotado, o tema de asumir competencias impropias. Vale, isto, por suposto, é repetitivo, pero creo que novamente teñen unha fixación con botarlle a culpa a Xunta. Nós vamos a seguir atendendo a todo o que consideremos que é un beneficio para os cidadáns. Todo o que conleve un beneficio, como, por exemplo, tema escolar, como fan outros ayuntamientos ou outros concellos, perdón, como, por exemplo, pode ser Vigo, pois levando os nenos a estudiar inglés fora, sin ser a súa competencia. Pero equivócase o mellor a donde ten que sinalar. Porque o que ten que mirar é se o Goberno central está ou non está a cumplir coas súas obrigas nesta materia. Muchas gracias, don Carlos Gómez. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, eu creo que, como decíamos antes, en varias ocasións o papel aguanta todo, non? O noso entender, sí que ademais sospeitábamos que o retraso da presentación destes orzamentos viña provocada polas alegacións a RPT que xa dixemos no seu momento que eran alegacións que nos entendíamos que non se deberían producir para que este documento entrara en vigor na maior brevidade posible, pero tamén é certo que dixemos no seu momento que esa RPT tampouco iba a cubrir as necesidades deste Concello. De feito, xa comentamos tamén no seu momento, na rúa amortízanse 4 postos de traballo. E non hai máis que ver como está Baiona. Por outro lado, vostede na primeira intervención fai referencia ao convenio asinado coa Asociación Española contra o Cancro. Non sei se recordan que en o fixo de desaparecer nos orzamentos do ano 24 foi o Partido Popular, porque xa viña cun convenio nominativo con esta asociación dende o ano, recordo ben se foi o 21 ou o 22. Falan tamén de que se van a utilizar fondos propios por algo máis de 300.000 euros, cousa que é certo, pero falan de equilibrar contas
e tamén de garantizar os servicios públicos. Garantizar os servicios públicos, como ben tamén decía o BNG, podense plantexar de moitas maneiras. Eu creo que compartimos, porque xa o dixemos no seu momento, que o obxectivo non pode ser privatizar os servicios. E vou facer aquí un fincapé, porque xa o comentaron aquí, porque tivemos que preguntalo, de que hai unha empresa que está facendo un estudio, donde ademais na rúa o que está facendo é mentirlle aos veciños, dicíndolle que nos, o goberno anterior foi o que comprou e implantou os actuais contenedores que hai na rúa. Digo yo porque, en todo caso, a esa persoa que está facendo ese estudio, esas diferentes entrevistas cos diferentes sectores da nosa vila, en todo caso, pásenlle o meu teléfono e falarei con el. Pero está mentindo porque foi no goberno anterior o noso cando se compraron, no goberno anterior non foi no mandato do 15 cando se compraron estes contenedores. Por facer fincapé a isto. Pero mire, ademais, neste caso... Carlos, que estás dicindo? Que alguén dice por aí que... Está dicindo esta persoa que está indo por aí, está dicindo... Pero que persoa é? A persoa da empresa, que non sei como se chama, que está facendo ese estudio, que está facendo entrevistas tamén con algún empresario desta vila, e que está dicindo por aí, e digo isto porque é un comentario. Digo que é o que está dicindo, e quero deixar aquí ben claro que iso non é certo, que os actuais contenedores que ten Bayona foron comprados, se non recordo mal, no mandato 15-19. Eso sí podo aseguralo, queda aquí constancia. En 4 anos vostedes non compraron ningún contenedor, por lo tanto, eses contenedores tampouco foron comprados. Quen o dixo se equivoca. Iso non é certo, porque ademais están aí os datos para que a través de subvencións, se non recordo mal, creo que foron da Diputación de Pontevedra, compráronse contenedores no noso mandato. De feito, este ano vostedes quitan esa partida para comprar contenedores cando podemos ver en toda Bayona a necesidade que hai de contenedores de todo tipo. Pero mire, todo isto vou ler literalmente o que di neste caso o informe da alcaldía. Abro comillas. Todo isto, como decía tamén a portavoz do Partido Popular, faise sin aumentar a presión fiscal sobre os cidadáns agás as tasas de tratamento de lixo por imperativo legal, a diferencia da maioría dos concellos españois. Mentira. Vostedes subiron a tasa do IBI. Pero subiron a tasa do IBI, verdad? Casi 280.000 euros. Subiron a tasa do IBI. Por lo tanto, é unha mentira. Pero mire, de feito, no anterior pleno, fixemos unha pregunta respecto á taxa de ocupación pública de terrazas do ano 2024. E vostede dixo que se fixeron unha recadación de preto de 20.000 euros. Nos o que sí vemos no informe de intervención, na liquidación do ano 24, é que ven a cantidade de 3.081,39 euros. Igual que tamén está presupuestado para este ano esa mesma cantidade. Non sei se ao final eu leín mal, creo que non, porque o revisei varias veces, pero sí que é certo que vostede, no anterior pleno, fixo referencia a isto. Fixemos tamén, no seu momento, un rogo solicitando a recuperación de convenios nominativos para todas as asociacións da vila que estaban reflexadas nos orzamentos do ano 23, e hoxe vostedes neste orzamento o que veñen dicindo é que se fai unha colaboración con todo ese tecido asociativo de Bayona, donde, presumen do aumento tanto o Clube de Baloncesto Bayona como tamén do Baíña Fútbol Sala, cousa da cal nos alegramos, tamén quero deixar ben claro, pero non recuperaron, por exemplo, o convenio ca Agrupación Musical de Belesar, por poño no exemplo, tampouco cas corais desta vila, etcétera, etcétera, etcétera. Ese rogo fixemos nos, creo que foi no mes de novembro ou decembro, facendo referencia que nestes orzamentos que procuraran recuperar eses convenios nominativos, se non recordo mal,
o mellor non é literal, pero o señor alcalde dixo que por lei os convenios nominativos tendían a desaparecer. Isto o dixo o alcalde aquí neste plenario. Mire, falan tamén dun aumento de inversión. Sí que é certo que hai un aumento de inversión. Hai un aumento do IBI, como decía eu, por un importe de 270.000 euros, pero tamén hai un aumento da aportación do Estado aos concellos, creo que anda ao redor dos 240.000 euros, non anotei a cantidade exacta, estamos falando de $500.000, e despois, se se fijan moi ben nos orzamentos, na comparativa de orzamentos do ano 24 co ano 25, hai unha reducción importantísima do gasto do alumeado. Non sei se, bueno, pois, todos eses días que ao longo do ano 24 estuveron moitos barrios da nosa vila sen luz, ou as bombillas que están afundidas no Concello nestes momentos, ou polo que. Pero a realidade é que, ao final, os orzamentos, é certo, sempre están limitados polos ingresos, por suposto, non deixan de ser, neste caso, bueno, pois, unha cuestión de cuadrar números. Tal é así que vostedes fíxense, non sei se acordan o que eu dixen no pleno do ano pasado, respecto aos orzamentos do ano 24, ou dixen que eran tristes e grises, non? Tal é así que eu casi que lle diría tamén a portavoz do Partido Popular que faga referencia a todas as modificacións presupuestarias que se fixeron no ano 24. Non o digo eu, que di o Departamento de Intervención. Máis de 4.200.000 euros de modificacións presupuestarias. Polo tanto, tristes grises e pouco realistas. Cantas modificacións, me poden dicir cantas modificacións orzamentarias vai haber para este ano 25? Estou casi seguro que non. En definitiva, orzamentos continuistas, moi pouca ambición e, sobre todo, sen proxecto político. Tamén voto de menos, unha vez máis, este ano sí que é certo que para mercados hai unha partida que neste caso o convenio con a CEBA para o Baiona en Vela, e despois unha pequena partida tamén para a inversión que se vai a facer para cofinanciar na Praza de Abastos o frigorífico, non? Pero que non hai nada máis. E volve a quedar fora unha vez máis o señor Goce, que sigue sen aparecer este ano nestes orzamentos. O sinto moito, señor Goce, pero, bueno, non é de extrañar que non aparece absolutamente nada respecto a súa concellalía, non? Insisto, pouco realistas, tanto é así que nos orzamentos, como decía antes, había esa modificación de máis de 4.276.000 euros. Tamén é certo que facía referencia ao retraso neste caso da aprobación deste orzamento, da proposta de aprobación deste orzamento, pero a realidade é que o que nos encontramos únicamente aquí é un informe de balance de pagos, o mesmo que no ano anterior. Se máis, o Partido Socialista vai votar en contra destes orzamentos. Moitas gracias, señor Iago Pereira. Vou a comentar o que nos parece a nos a inversión de 50.000 euros do repetidor de Baredo que se me pasou na primeira intervención. Entendemos, e, bueno, falamos con coñecemento de causa de cando estábamos no goberno, que non é necesaria unha inversión tan potente para solucionar a problemática. Por eso non se fixo no seu momento. O que sabemos é que realmente hai que darlle máis altura aos módulos e a todo o equipo que sí que se modernizaron,
e con eso, bueno, con informes técnicos que no seu momento tiñamos, estaba máis ou menos garantido que bueno, que se solucionaba o problema, que realmente en eses 4 anos as incidencias foron menores. Neste caso tamén non quero deixar a oportunidade para recordarlle que ao Partido Popular, porque era o ano 2010 e gobernaba en Baiona, donde, referido tamén a estas cuestións das antenas e repetidores, Baiona quedouse fora do convenio que propuña a Xunta para este tipo de instalacións, nas cales a Xunta se facía a cargo dos problemas, das problemáticas e de todo isto, e non hubiésemos chegado nunca a este punto. Entonces, bueno, como Consello, revisen realmente esa importante inversión de 50.000 euros, porque coidamos que non é necesario tanto. Despois, bueno, xa comentou un pouco o portavoz do Partido Socialista no que acaba de decir da modificación das contas. Estaba excusando que viñan en maio para non modificar as contas, para ser precisos co tema da RPT, e tal e como nos unimos ao que acaba de decir o Partido Socialista, no sentido de que levan modificando as contas 2 anos, o sea, esa non pode ser a problemática, como, insisto, dixémoslle ao primeiro día desde a oposición, que lles iba a pasar, porque pasa sempre. Era vostede a que, bueno, parecía que viña aquí para ser realmente pura en todas estas cousas, e todos sabemos das dificultades que eso conleva. Despois, tamén fala da fixación ca Xunta. Claro, puxo tamén o exemplo de Vigo e o exemplo do que sería a área de educación. Evidentemente, elixa outro exemplo. Me critica por ter unha fixación ca Xunta polo tema das competencias impropias, e pon un exemplo de educación cando é competencia da Xunta. Sigue vostede, bueno, como está facendo o Partido Popular en xeral, sigue en esa liña, incluso nun concello como Baiona, que en moitos casos non ten moito que ver, disparando sempre contra Sánchez. E insisto, non son abogado defensor de Sánchez, pero o exemplo que vostede puxo, como o exemplo que puxen eu aquí antes da axuda no fogar, como calquer exemplo de educación ou de servizos sociais, teñen as competencias plenas a Xunta de Galiza. Entón, claro que hai que disparar a Xunta de Galiza, porque é quen ten esas competencias e debería asumir eses servizos. Eso, sin lugar a dúbidas. En resumo, nós, pois, bueno, eso, é un orzamento prácticamente moi parecido ao do ano pasado, é unha continuación na xestión que, dentro da nosa óptica, é errónea. Hai eliminación de partidas sociais, como xa dixen na primeira intervención, e un 15% dese orzamento vai destinado á externalización de servizos, cando temos unha RPT, podíamos empezar a construir un concello con menos gasto externo. Nós vamos a votar en contra. Gracias. Muchas gracias, doña Ruth Álvarez, para finalizar. Ben, señor Gómez, non vimos aquí a discutir sobre a RPT, porque a RPT está votada e aprobada ca unanimidade dos sindicatos que teñen representación no Concello. Dende logo, creo que xa se explicou en máis dunha ocasión que a RPT non é un milagre. A RPT ven a facer unha organización, unha estructuración, e de aí é o punto de partida para todas as melloras que van a vir, vale? A RPT, ademais, é un documento vivo que tamén se pode cambiar ás veces que se considere necesario. Entón, volvemos a intentar darlle a volta a tortilla e poñer as cousas do cor que cada un quere. A rúa. Vostede sempre escoita na rúa. Escoitei na rúa, escoito na rúa, escoito na rúa. Eu, de verdade, empezo a pensar que vostede parece a vella do visillo.
de verdade que o fundamento é escoitei e dixéronme que. Bueno, nos reuniremos ca persoa que supostamente está facendo estes comentarios, pero sí que é verdad que vostede se pasou de freada, porque non se lle ocurre outra cousa que de dicir o dos contenedores. Cando chegamos aquí, de 300 e pico contenedores de carga traseira, estaban a maioría, por non decir prácticamente a totalidade, rotos, vostedes non compraron nin o primeiro. E agora acaba vostede de dicir que neste ano non hai partida pos contenedores. Pois fíxese vostede que volveu a meter a pata, porque xa chegaron outros 100 contenedores. Compráronse 10 contenedores nada máis chegar, que sí que é verdad que foron de segunda man, porque non tiñamos ningún pataco, porque deixaron as contas arrasadas, vale? Compramos 10 contenedores de segunda man no 2023, chegaron 100 contenedores antes da arribada no 2024 e acaban de chegar outros 100 contenedores de carga traseira neste ano. Así que non me fale de contenedores, por favor. Por favor, creo que non son os máis indicados para falar de contenedores. Vale, a maiores diso. Vostede fala, falou aí dos impostos, estamos a falar dos do 2025, non do 2024, vale? Despois, co tema dos convenios. Vostedes, por exemplo, deron un montón de convenios nominativos que non chegaron nin a finalizar, que non tiñan base, que non se podían nin justificar. Nós sacamos unhas axudas culturais por valor de 12.000 euros que se van a pagar agora. Entón, hai unhas asociacións e unhos clubs que teñen por concorrencia competitiva o poder chegar a esas axudas. Vale, entón non diga que estamos retirando, vale? O a Escola de Música de Belesar entendo que pode participar nesa subvención de axudas en concorrencia competitiva como calquera, vale? Despois, o tema de, falando dos aumentos do Estado, a min faime gracia, de verdade, escoitalo moitas veces, porque presumir precisamente agora dos aumentos do Estado, eu penso que máis ben nos iría millor os concellos, e este concello tamén entre eles, que vostedes se preocuparan máis de pedirlle que sacaran os orzamentos xerais do Estado, que tamén xa tiñan que estar, e que paralizan a moitísimos concellos, que afogan a moitísimos concellos, e que... Estou falando, estou no meu turno de palabra. E a participación dos impostos, dos tributos do Estado, depende, como vostede sabe, de que eses orzamentos estén aprobados. Despois volve vostede a facer a gracia do de tristes e grises. Triste sola se queda Fonseca. Vamos a ver. Non me fale vostede de modificacións, porque eu lembro uns orzamentos que había unha suba da luz, pero e vostedes volveron a poñer nos seus orzamentos naquela o mesmo, a mesmiña cantidade para a luz que no ano anterior, cando todos nas casas estábamos pagando un 50 ou un 60% máis. Entón, vamos a deixalo aí. E volvo a repetir, sí que tivemos que facer esas modificacións, evidentemente, porque, volvo a repetir, todavía este ano pasado tivemos que pagar facturas do 2022, facturas do 2023 que viñan do seu exercicio, da súa xestión, Vale, ya leí. O informe do que falei antes, de agosto do 2023, falaba de que había facturas pendentes de aprobación por valor de 2.618.000 euros, cunha antigüedade de setembro do 2022. Nos entramos en xuño e tiñamos partidas non solamente esgotadas. Nos entramos en xuño e había partidas que estaban en números vermellos, pero pasadísimos. Vale? Por onde vostedes pasan, non volve medrar a erva. Faláballe do principio de eficiencia na asignación e utilización dos recursos públicos. En eles hai 3 puntos.
Políticas de gasto público deberán encuadrarse nun marco de planificación plurianual axustado e atendendo a situación económica. A súa situación económica nos anos anteriores non era como para o que plantexaron. Vamos rematando el punto. Os gastos e recursos públicos serán orientados pola eficacia, eficiencia, economía e calidade, a cuyo fin aplicarán políticas de racionalización de gasto e de mellora da xestión do sector público. E hai un tercer punto no que fala de disposicións legais e reglamentarias na fase de elaboración e aprobación dos actos administrativos. E aí xa non vou a volver a entrar, porque sabe vostede moi ben do que lle falo. Entón, o único que podo decir é xa para rematar é que o mellor que lle pudo pasar este Concello é que deixaran vostedes de gobernar, porque senón este goberno, coa súa xestión a estas alturas, estaríamos co Concello na quiebra. Vale ya. Carlos, por favor, no está en turno de palabra. No está en turno de palabra, por favor. Por favor, una pregunta. Hablaba usted anteriormente de ingresos, tasa de ocupación de terrazas. ¿Cuál era la cifra que tenía usted? Sí, ¿cuál era? Tasa de ocupación por terraza. No, pero cifra. 20.000. Sí, no. Okay. Eu mirei aquí 3.000 e pico de euros. No, que cambió o renglón. Tasa por ocupación vía pública con terrazas 50.000 e tasa por ocupación de vía pública con escaparate, eso para tendas, 3.000. Son dous conceptos diferentes. Se é así? Sí. No, no, está estado de ingresos, no. E o que se fai en este caso o incremento, porque o ano pasado as terrazas se contaron a partir do segundo semestre, por tema de que se había por parte de seu goberno eliminado como tal esa ordenanza fiscal e hubo que recuperarla, por eso se tardou, e vai un incremento sobre o que se recaudou. Perfecto, pois nada, primeiro quero agradecer a señora interventora, ao seu equipo, o traballo realizado. É complicado facer un presuposto, sobre todo que levamos 2 anos, sin embargo, Yolanda é a terceira interventora que está en este período, co cual é moi complicado poder facelo e, ademais, adaptalo a RPT, que ten unha serie de cambios moi importantes que necesitan un proceso, a verdad que complicado e que leva un tempo. Por tanto, Yolanda, para todo o equipo, gracias por facer ese traballo. Simplemente decir que as modificacións de créditos faremos as que fagan falta. Se hai que facer 10, se hai que facer 15. Un presuposto, como di, presuposto previo a, é unha estimación e o que se trata ao final é que as necesidades dos veciños se cumplan, se podan cumplir. Para eso o presuposto hai que adaptarlo e o vamos a facer as veces que se necesiten. Sin máis, procedemos a votación do punto con unha pequena, que quede claro, porque hubo un decimal que saltou, e o quere aclarar a señora interventora. Sí, quería aclararlo más que nada para que conste en acta. Tal y como se os informó en la comisión informativa, había un error en 1 céntimo en el estado de gastos, en el sumatorio, que realmente están bien todos los capítulos, pero había ahí un céntimo que estaba mal, y otro error aritmético, que era en el apartado segundo de la propuesta. El fondo de contingencia no son 245.084, son 45.084,33. Vale, no se pudo modificar porque, como sabéis, una vez que se notifica el Pleno, el expediente queda bloqueado y por eso no pudimos incorporar la propuesta corregida. Pero bueno, como ya estabais informados, para que conste en acta y ya en el acta se refleje los importes correctos. Muchas gracias. Procedemos a votación. Votos a favor do punto de orden do día. Abstencións. Votos en contra. Socialista e BNG. Pasamos ao seguinte punto do orden do día. É o expediente 4090 de 2024, inventario do catálogo de bens. Ten a palabra doña Ruth Álvarez.
Como xa se falou na comisión informativa, se trataba, pois, como comentou o señor alcalde, se trata, bueno, pois, un tema dunha titularidade, unha disputa máis ben entre veciños, e figura no catastro e no registro, pois, todavía nome de outra persoa. Entón, elevamos ao pleno, previo ditame da comisión informativa, a seguinte proposta de acordo. Primeiro, declarar de conformidade co informe técnico de data 11/11/2024 e demais documentación achegada ao expediente que o ven con referencia catastral a que consta aí e de titularidade do Concello de Baiona ou formar parte da parcela de 873 metros cuadrados que foi cedida como ficha número 52 en data 14/3 do ano 2000 co obxecto de executar o proxecto de expropiación para a execución da obra de enlace da C550 coa autopista do Valmiñor. Segundo, que se procedan o inicio dos trámites que resulten precisos para a recuperación dos bens, deberá acudir directamente á xurisdicción civil, exercitando unha acción reivindicatoria de dominio debendo impugnar simultaneamente as inscripcións rexistrais, achegando as probas suficientes que desvirtúen as actuais presuncións rexistrais a favor dos particulares. Terceiro, que se proceda a remitir o presente acordo aos interesados no procedemento. Moitas grazas, don Carlos Gómez. Moitas gracias. Despois, no turno final de intervencións dos rogos, farei referencia ao que dixen respecto ao tema das terrazas, se me permite, porque, bueno, aquí no informe económico financeiro dos orzamentos 25 sale a cantidade que eu digo, entón o mellor é un erro, ou o mellor eu estou equivocado, non estou entendendo o documento, pero sí que foi polo cal eu me guiei. Neste caso, e volvendo ao punto que nos corresponde, visto os informes técnicos, donde, bueno, pues naquel momento asinouse un acordo entre a parte privada e a parte pública para a cesión dese espazo. Sabemos que, bueno, no ano 22 a propiedade volveu a registrar o seu nome esa propiedade. Entendemos que neste caso, ademais, o Concello ten que defender o interese xeral e vamos a votar neste caso a favor da proposta. Moitas grazas, don Diego Pereira. Sí, igual, en defensa do interese xeral, nós tamén vamos a votar a favor. Pasamos á votación, non? Non hai segundo turno. Votos, sí, votos a favor. Moi ben. Doña Ruzado, vale. Neste punto, o que traemos realmente é unha corrección dun erro que había na redacción do convenio. Se trae para modificar en concreto unha frase de todo o convenio que se firmou para a cesión do uso do campo de Valde Martín. A frase en concreto, pois, puña que entraba dentro dos 7.000 euros iba engadido un tema de limpeza de terreo e realmente non ten nada que ver con ese importe. Entón, propoñemos o Pleno da Corporación, previo ditame favorable da Comisión Informativa do Pleno, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, rectificar a cláusula terceira do borrador do convenio aprobado de maneira que onde dicía o Concello de Baiona se compromete ao mantemento e a limpeza dun perímetro dunha franxa de terreo de 2 metros a contar dende o límite do campo, gasto que se atopa computado dentro dos 7.000 euros IVA engadido que o Concello de Baiona debe aboar á Comunidade de Montes. Debe dicir, o Concello de Baiona se compromete ao mantemento e a limpeza do perímetro dunha franxa de terreo de 2 metros a contar dende os límites do campo. Deixando o resto do clausulado do convenio coa mesma redacción. Segundo, trasladar o presente acordo á Comunidade de Montes veciñais en Mancomún de Baiona. Perdón, pois aquí hai un erro.
É que, así como dixen, xa estaba mirando se había algo detrás que non, hai un erro. Ten que corregirse, ten que poñer Varedo. En a proposta da alcaldía do punto 4 do expediente 246/2025 no acordo que se propón no punto segundo. Don Carlos Gómez. Bueno, nos votamos a abstención na asignatura deste convenio. Entendemos que é unha corrección de erros, como tal, pois imos a votar a favor. Eira. Ben, nos votábamos, tamén votamos a abstención porque entendíamos que era un convenio desigual e gravoso para a Comunidade de Montes. Aquí, bueno, vamos a manter a abstención, pero por unha cuestión de manter o mismo voto, non por estar en acordo ou desacordo da modificación que entendo que debe facerse e que compete. Moi ben, votamos entón, votos a favor da modificación do convenio, PP, Partido Socialista, abstencións, BNG. Pasamos ao punto número 5, expediente 1735 de 2025, que é a aprobación do convenio entre a Diputación de Pontevedra e o Concello por o tema de sondaxes na Fortaleza de Monterreal. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Se explicamos tamén na comisión informativa pois a importancia deste convenio, porque a Fortaleza de Monterreal pois se recolle no catálogo de xacementos arqueolóxicos da Consellería de Cultura. Na ficha na que se atopa fálase da posible existencia dun poboado da Idade de Ferro. Somos conscientes da relevancia que ten tanto a nivel arqueolóxico como turístico, a relevancia que tería, que implicaría a existencia dese espazo. A Deputación de Pontevedra e o Concello de Baiona por iso poñen en marcha esta iniciativa asumindo de maneira voluntaria e no exercicio das súas respectivas competencias unha serie de compromisos específicos en aras dunha acción común. Dada que a intervención reflectida neste convenio contempla a realización de 14 sondaxes arqueolóxicas coas que se recollerán os datos que permitan documentar a posible existencia de estruturas da Idade de Ferro ou da época romana non identificadas ata o momento, así como poñer as bases para unha futura intervención en área para a posta en valor desas estruturas. Se existise algún xacemento cun importante potencial para protagonizar o patrimonio arqueolóxico a nivel provincial, dende logo este é o de Monterreal, pero dito potencial non se desenvolverá ata que creza o coñecemento sobre o seu xacemento e se defina e se leva a cabo pois unha estrategia para a transmisión de coñecementos á sociedade. Trátase dun xacemento que está englobado nun marco cronocultural amplo relacionado co mar dende a antigüedade, o que significa estar en contacto coas diferentes culturas que navegaban polo Atlántico, dende os fenicios aos franceses, portugueses, ingleses ou incluso os vikingos, e trátase, pois, por tanto, dun punto de referencia para entender a navegación marítima, tanto a antigua como o contacto con América desde a primeira viaxe de Colón. Debido a este contexto, o xacemento pode acadar un papel protagonista e impulsor a nivel arqueolóxico, complementando así mesmo a visión de outros xacementos existentes na contorna como o propio monte de Santa Tegra. Pretendemos entón que ademais que a vista de que o organismo público Tour España concederá a oportuna autorización administrativa para realizar a intervención arqueolóxica ao xeito do presente convenio, ao ser titular da parcela na que se atopa o recinto de Monterreal, e que con data do 22/4 de 2025 a Deputación de Pontevedra procedeu a aprobación do convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Baiona para a realización deses sondaxes arqueolóxicas no recinto que estamos a falar.
A vista de todo este informe, o informe de Secretaría de data 2/5 do 2025, propoñemos ao Pleno da Corporación, previo dictame da Comisión Informativa, a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar o convenio entre a Deputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Baiona para a realización de sondaxes arqueolóxicas no recinto Monterreal. Segundo, designar a todos os efectos como responsable do Concello no presente expediente a don Jesús Vázquez Almuña. E terceiro, trasladar o presente acordo á excelentísima Diputación de Pontevedra. Muchas gracias, don Carlos Gómez. Moitas gracias. Bueno, para nos a iniciativa interesante, polo tanto, imos a votar a favor de este convenio. Muchas gracias, don Diego Pereira. Sí, o BNG apoia tamén o convenio. Procedemos a votación. Votos a favor do convenio de sondaxes ca Diputación de Pontevedra. Unanimidade. Punto número 6, expediente 1866-2025, dación de conta da relación de decretos de maio. O 7, expediente de dación de conta de información económico-financiera. O 8, expediente de dación de conta de información económico-financiera. E tamén o expediente punto número 9, 1641-2025, tamén é dación de contas de informe resumo, non, señora interventora? Pasamos a rogos e preguntas. Moitas gracias. Bueno, tal como dixen antes, no expediente 4359 do ano 24, hai un informe económico-financeiro que fala dos orzamentos do ano 25 e aí fala dos diferentes capítulos. E no capítulo 3, tasas e outros ingresos, aí fala que en calquera caso hai unha previsión que se considera que se asusta ao principio de prudencia, e aí fala da previsión que había do ano 24 e a liquidación do mesmo ano. E concretamente, donde pon partida 33.500, taxa de ocupación da vía pública con terrazas. A previsión era 2.765,31 e na liquidación 3.081,39. O mellor é un erro. É un erro na transcripción. No capítulo, así no informe económico financiero, como é un cadro onde pon cédulas de habitabilidade, esa partida xa non existe, debería aparecer a ceros, entón están movidas todas hacia baixo. Vale. É dicir, a 3.2500 sería onde está cédulas de habitabilidade, e así a continuación é un erro o transcribir o Excel. Vale. Se ve que, como estaba a cero, moveronse todas. Bueno, queda aclarado, pero tamén... Pero si o correcto é no... Claro, deixar ben claro na que ao final... proposta de ingresos que o que comentario conta. feito en base a un informe que neste caso, bueno, pues hai un erro aclarado Pero perfecto. sobre todo era porque o tema viña porque veíamos mentido no concepto do recaudado nas terrazas no ano 24. Iso era o tema. No. Iso é. Pues no. Claro, eu veo aquí un informe, entendo os ingresos que a liquidación... Os ingresos do ano 25 van a ser por enriba do que dixemos que eran os ingresos do ano 24. Vale, en canto a rogos, bueno, tamén despois, porque eu non vou ao gimnasio, hai veciños que se están, neste caso, queixando polo tema do mantenimento das máquinas do pabillón. Por lo tanto, rogamos que se solucionen as diferentes incidencias que poda haber nelas na maior brevedade posible. En canto a rogos, nada máis. Por parte do BNG, rogos? Sí, temos un rogo, e é que, por favor, que o señor alcalde cumpla co que di nos plenos. Acabamos de aprobar un acta no cal, bueno, non sei se lembrarán, no pleno anterior nos tiñamos 3 preguntas registradas sobre o aparcadoiro do Aral. Bueno, o alcalde, como pon
no acta, dixo, houve un problema, non nos pasaron esas preguntas. Si te parece, enviamos estes días por escrito as contestacións, non as recibín. Entonces, si se compromete a algo, por favor, cumpla. Pasamos a preguntas. Sí, bueno, nestes orzamentos o que si vemos é que, bueno, pois hai unha modificación 3 do plan xeral. Gustaríanos saber para que ou de que trata esa modificación 3. Hai unha partida para o PEPCHA de 40.000 euros, gustaríanos saber tamén para que. E tamén hai outra partida de 40.000 euros para un plan de dinamización. E tamén nos gustaría saber para que. Por outro lado, gustaríamos tamén saber cando se ten pensado volver a ter o turno de noite, porque, bueno, da policía local, porque parece ser que o problema o tiñamos nós, e despois de 2 anos sigue sen haber turno de noite da policía local en Baiona. E gustaríanos saber se para este ano 2025 vaise sacar a licitación, neste caso, do contrato da enerxía eléctrica, como ben sabemos, está en precario, dende o ano, recordo, 6, 21, 21, 22, saber se neste caso se vai sacar a licitación este ano 2025. Acabamos de enterarnos destas preguntas, non? Co cual contestaremos no próximo pleno. Don Iago Pereira. Sí, eu preguntas novas non teño, pero sí que quedan pendentes todas estas, as anteriores. Entón, vou facendo unha por unha, me contesta, ou fago todas unha por unha? Mellor unha por unha. Vale, pois a primeira, insisto, sobre a temática do aparcadoiro Aral, que estaba registrada e non contestaba ao pleno anterior, é o número de plazas totais para aluguer, distinguindo entre anuais e temporais, se fora o caso. O total das plazas son 710, das cales 535 están usadas de forma permanente por propietarios en réxime de concesión e abogados anuais. 145 están destinadas a rotación diaria. Na tempada estival, das 145 plazas, destínanse alrededor de 90 para contratos de forma temporal. O resto das plazas que quedan aí unhas pouquiñas, pois, empreganse, como vostedes saben, pois, para a maquinaria agromunicipal, etc. A segunda era o número de plazas disponibles actualmente para o aluguer a veciñanza, distinguindo entre anuais e temporais, se pode ser, claro. Xa está contestada na pregunta anterior, está repetida. A terceira e última era baixo que criterios se otorgan a estas plazas temporais, falamos, Existe un rexistro específico para a solicitude das prazas, como aboado de forma anual, diurno e 24 horas. Este rexistro é xestionado directamente dentro do aparcadoiro. A día de hoxe o número de solicitudes ascende a 105 e a forma de asignación, como corresponde, é a realizada estritamente para o número de orde de solicitude. Ben, agora, cambiando de temática, quedaba por contestar unha que fixemos, que é como está a xestión de adaptación da Casa do Conserxe do Colexio de Belesar para facelo comedor escolar. A Consellería de Educación e a Conselleira de Educación, dentro do primeiro momento, mantén consellos escolares e fala coas direccións e coas AMPAs, seguindo as súas indicacións. Priorizouse solicitar o arranxo dos baños. O tema do comedor trasladouse á Xunta e está previsto o seu estudo. Pero, ademais, hai que decir que se teñen atendido, evidentemente, tanto as AMPAs como a dirección en un tono absolutamente, evidentemente, conciliador e colaborador. E disto tamén é froito decir que se teñen realizado unha serie amplia de traballos no colexio que falamos. Entre eles se pode falar dunha instalación dunha alarma, un arranxo e mellora de canalóns,
Arreglos de carpintería, actuación de instalacións en agua potable para mellorar o funcionamento de tensión e seguridade, cambiando o sistema de cableado dentro e fora do cadro que estaba anticuado, mellorouse a bomba de dosificación, de cloración de agua, cambiouse as luces de emerxencia, cambiaron e melloráronse o cuadro eléctrico do centro escolar. A resposta concreta o que vostede fala é que o tema do comedor se trasladou á Xunta e está previsto o seu estudo. A ver, señor presidente, eu creo que moitas veces nos ten chamado a atención a oposición, sobre todo o PSOE, por contestar ou por facer preguntas que non caben. Eu ya acabo de facer unha pregunta e me acabo de contestar un libro. O sea, decir, que todo iso que fixeron que ten que ver ca pregunta que fixen, que en este caso sí que contestou, outras veces non contesta. Está moi ben eses discursos, pero eu non lle preguntei si arranxaron aquello ou outro, estaba preguntando polo tema do comedor escolar. E a que quedaba unha que quedaba pendente era perdón, quen ten as competencias sobre estas, o sea, decir, neste caso só ten a Xunta as competencias sobre a posible modificación do comedor. A Xunta. Pido disculpas por o retraso en contestar esas preguntas, unha mala interpretación por parte nosa. Pero, bueno, eu creo que o feito de que haya información a maiores, pues, enriquece creo que o debate do pleno, non? Para todos. Sí. A nos quedábamos precisamente a raíz do que se está comentando, non sei se recorda, nada máis, já fixen a vostede directamente, o Partido Popular vai seguir con esta actitude tras as preguntas que se lle fan de non ter a transparencia que hai que exixir en calquera administración. E digo, porque neste caso se lle fixe unha pregunta que ao final vostede diz, non, é que quiso decir a portavoz unha cousa, pero as anteriores, poño, por exemplo, a que se lle fixo en respecto a Pontenova. Hubo que traerla 3 veces aquí para que houbera realmente transparencia e se dixera, non, quitouse o diñeiro de Pontenova para levar o alumeado de arriba de Ponte Romano. Quero dicir, vai haber transparencia de verdade ou non? Eu creo que a transparencia está clarísima. Acabamos de ver que a oposición se queixou de que era demasiado completa. O sea, por nosa parte non hai problema. Hai que saber a veces tamén o que se quer preguntar, porque nos non podemos acertar moitas veces, pero, bueno, a idea é que desde aquí se fai. E non como o Partido Popular, aquí é a alcaldía e o equipo de goberno. Non estamos falando de un partido político, estamos falando de alcaldía e equipo de goberno, e a nosa idea é esa. Eu creo que o transmitimos así, en eso, en calquera outra das peticións que hai de posibilidade de os plenos e todo. Eu creo que hai transparencia, pero, lóxicamente, non queredes ter máis información que teño o propio alcalde, non?